fidalgo viu dende a festra un amigo que iba de caza e díxolle que le trouguera algo. O cazador atopou un gran lobo, loitou co il e cortoulle unha das patas de adiante. O lobo fuxiu. O cazador voltou onde amigo, foi sacar a pata do lobo. Era unha mau de muller que levaba un anel nun dedo. O fidalgo recoñeceu o anel da súa dona e foina a buscar. Estaba sentado ando lume, cun brazo debaixo do mandil, e non o quería mostrar. O home fíxolle ver a mao co anel, entón ela confesou que era ela o lobo co cazador ferira. O home entregou na